Pregunta da señora Quinteiro Araújo, do Grupo Parlamentario de Marea. Moi bo día. A ninguén se lle escapa a importancia que teñen os medios de comunicación, precisamente a hora de conformar a axenda pública e a xerarquización de prioridades da nosa sociedade. Por iso, hoxe nos esperamos sacar un compromiso firme do goberno galego para que desaparezcan dunha vez por todas os sesgos sexistas que moitas veces se dan nestas informacións que estes medios trasladan. Así o volveron a pôr de manifesto unha vez máis a maioría das noticias publicadas nos casos das dúas mulleres galegas asasinadas a semana pasada, que só foron, como digo, un exemplo máis de todas as cantidades de cousas que na nosa opinión se fan mal. Consideramos que hai que reforzar as melloras legislativas nesta cuestión, sen dúbida importantes, non digamos que non, pero manifestamente insuficientes. Infelizmente, a norma non serve se non é aplicada, e o contido das información segue a ser moitas veces dándose dende perspectivas erradas. Mención especial merecen os medios de comunicación públicos galegos que, facendo caso omiso a súa función social, estando pagados por todos e por todas nós, moitas veces reproducen as peores prácticas dos medios privados. E vou falar xa das prácticas que considero que non se deberían dar. É intolerable que os medios de comunicación sigan falando de falecementos ou mortes de mulleres espontaneamente e non se empregue o termo asasinatos, que é o que realmente son. E pode parecer un matiz este secundario, pero non o é en absoluto, porque non estamos morrendo espontaneamente, están nos matando e hai que empregar a linguaxe de xeito riguroso e pedir tamén que se empregue. Non é unha cuestión simplemente de expresión. A linguaxe non só reproduce, tamén produce ideas, tamén é capaz a linguaxe de producir, explicar de como suceden as cousas, por que suceden estes feminicidios, e hai que decilo claro, son feminicidios, non son mortes accidentais. Porque moitas veces siguen tratándose estes casos como sucesos, como feitos inexplicables, aparece unha morta, unha máis, cando non o son. Hai causas concretas de que pasen estas cuestións e hai que socializalas tamén nos medios de comunicación. É certo, eu admito que se deu un cambio significativo no tratamento informativo destas cuestións nos últimos anos, se pasouse do espazo privado ao espazo público, xa non se fala prácticamente nunca de crimes pasionais, pero hai un montón de ideas que siguen impregnadas e que teñen un enfoque sexista. En primeiro lugar, hai que rematar co enfoque individualizado que se fai dos asesinatos, que moitas veces deixa entrever características que fan as mulleres máis vulnerables ou propensas, cando se fala de amantes, de raza, de nacionalidade ou de emprego. En segundo lugar, adoita gozar dunha posición privilexiada a conducta das víctimas. E temos que deixar de falar das denuncias previas, de que ía sola, de que quedou cun descoñecido. Non queremos que se nos digan as noticias como temos que camiñar para evitar unha agresión. Gracias. Simplemente non temos que ser prudentes, temos que ser simplemente libres. E por último, hai que rematar ca visión patolóxica dos maltratadores, porque esta visión axuda a que se dé unha xustificación velada dos feitos e que realmente impide a concepción. Gracias, señora Quinteiro. Sí, formulo a pregunta, por favor. A valoración que fan destes dous últimos casos nos medios de comunicación, se consideran que hai algún fallo ou algo que mellorar, se están dispostos a facer a autocrítica necesaria. Gracias.